Ola a todos, eu chamo Lucía e hoxe vou facer o book trailer do libro 22 segundos, escrito por Eva Mejuto. Neste libro descubrimos a historia de Xela, unha rapaza transexual. A historia comeza cando Xela inicia a vestir todos os días en chándal. A súa nai Adela non está de acordo nisto, pero a rapaza só ten 4 anos. Xela vivía tamén co seu avó, co que se levaba moi ben. Un día mandáronlle facer un debuxo na clase e ela debuxouse con pantalóns e sen coletas. Logo disto, Xela cortou o cabelo da súa boneca e logo decidiu cortar tamén o seu. Cando estaba a piques de facer a súa comuñón, ía por un vestidiño, pero decidiuse finalmente por un traxe de mariñeiro, que lle gustou moito. Con respecto aos deportes, a Xela sempre lle gustou o fútbol, aínda que na escola non era ben recibida por algún compañeiro da súa clase. Logo de comezar o último curso de primaria, coñece a Ana e fanse moi amigas. A adolescencia de Xela está por vir e nela haberá grandes cambios como o seu cambio de xénero. Para sabelos, teredes que ler o conto. A autora deste libro é Eva Mejuto. A súa especialidade é a literatura infantil e xuvenil. Ten realizado cursos de formación sobre libro-álbum e exercido a docencia no mestrado Libro Ilustrado e Animación Audiovisual da Facultade de Belas Artes de Pontevedra, da Universidade de Vigo. Participa habitualmente en encontros en colexios. É autora de diversas adaptacións de contos tradicionais e álbums ilustrados traducidos a máis de 10 idiomas. Algúns dos seus libros son A casa da mosca chosca, en 2002, Corre, corre, cabaciña, en 2006, Maruxa, en 2014, Memoria do silencio, en 2019. O meu personaxe preferido foi o avó, porque é moi extrovertido e apoia ao seu neto ata o último momento. Recomendo este libro porque trata un tema moi importante e porque é moi sinxelo de ler. Auriño, amigos!